O Porto do Son volveu a render homenaxe a un dos grandes protagonistas da súa gastronomía. A Festa do Polbo celebrou a súa 32ª edición, cunha fin de semana de degustacións, música e tradición. 2 días e preto de 1000 kilos de polvo servidos na fachada marítima de Porto do Son. A localidade sonense volve celebrar a súa tradicional Festa do Polbo, que chega xa á súa edición número 32. O protagonista, preparado á feira e seguindo a receita de sempre, estivo nas mans da polvería Veloso de Ponteulla. Veloso, se nas fixo todas, deberon facer casi todas as edicións do pulpo de Porto do Son. Veloso xa forma parte tamén da festa do pulpo, entón xa ven aquí e xa che trai de todo. Traiche churrasco, trai o pulpo, trai empanada, trai mexilóns, trai a larpeira, é dicir, lo trai todo. Pero a festa foi moito máis que gastronomía. A tradicional andaina do polvo levou os participantes desde Boiro ata Porto do Son. Unha vez chegada a meta, agardábaos a mellor das recompensas, un bo prato de polvo. É unha andaina que incluso a xuventude é un éxito en si na andaina. E é unha andaina que se fai dura. Hoxe foi moito calor, subimos aos castelos, viñemos á Arca do Barbanza, ao Curro da Enxa, e agora estamos aquí no Son, vamos a comer o pulpo dentro un pouco. Ademais é unha andaina moi bonita, dura, temos aqueles 8 km hasta o Castelo de Vitres de subida, despois llanear e despois baixar, é dura, 23 km, pero chegas aquí moi satisfeita, non? E agora chegas aquí para tomar o pulpo, na 32 xa edición da Festa do Pulpo de Porto do Son, vendo este ambiente, este día que non demasiado caluroso, que eu creo que acompaña todo, e a verdade que foi un día pois moi bo. Dende a organización agradeceron a colaboración dos concellos de Boiro e Porto do Son, así como tamén á Cruz Vermella e a todos os participantes. É un éxito. Darlle as gracias evidentemente ao Concello pola colaboración, tivemos 2 avitallamentos, un que puxo o Concello de Boiro e outro que puxo o Concello de Son. E logo Cruz Roja e Protección Civil, un seguimento especial, vamos. A programación completouse con humor e música. Federico Pérez e Marcos Pereiro, como os Tristes, puxeron a nota de humor, mentres que a banda Suevia e o grupo de baile tradicional anduriña achegaron música e tradición. É unha festa familiar, unha festa de que o pulpo guste de todo o mundo, desde o máis pequeniño ao máis maior. Así que ven en familia, disfruta, que o vas a pasar ben seguro. Unha edición que resultou ser todo un éxito e que mostrou un ano máis como se trata dunha celebración que cada vez vai a máis. Tanto é así que dende o municipio esperan poder declarar a Festa do Polbo de interese turístico. Cada ano vai a máis e cada ano está máis consolidada. Así é que xa pedimos que sea declarada tanto a Festa do Pulpo como a Festa Hortera, festa de interés turístico. Xa a Hortera, este foron o 25 aniversario e a Festa do Pulpo pois o 32 aniversario. Eu creo que por parte da Xunta de Galicia nos debía dar pois ese reconocimiento que é merecido. Unha fin de semana na que o polvo volveu a ser a gran protagonista e na que o Porto do Son combinou gastronomía, cultura e diversión para manter viva unha das súas citas máis sabrosas do verán.